A reforma da PO 308 segue en marcha. O obxectivo é mellorar as beiras rúas e as interseccións. Dentro destas actuacións atopas a construción dunha nova vía que dea respiro á estrada na parroquia de Raxó. A obra levarían a cabo conxuntamente o Concello e o Goberno Autonómico. O PP de Pollo acusa o executivo de Luciano Sobral de non cumprir ca parte que lle corresponde. A Xunta está construindo as beiras rúas, o que para facer a intersección se está construindo e o único que vai a quedar de toda esa actuación sin executar é o vial que debería de executar o Concello. Logo, cal é a demanda que nós lle facemos ao Concello? Pois a demanda que lle facemos ao Concello é que esa actuación, ese pequeno vial, porque estamos vendo que son menos de 50 metros, que desarrolle o Concello a vez e a par que a Xunta está executando o resto do vial. Non tendría sentido que aquí, cando se instala a glorieta nova, cando se instala o vial que vai hacia a cofradía, que vai hacia o centro de saúde e que vai hacia o que é o Xaime Illa, non ten sentido que non se fixera o ramal da esquerda, que é o que é completar a obra. A obra leva un retraso de 2 anos. Segundo Moldes, a Xunta investiu nos traballos máis de 6 millóns de euros, entre os que se atopan as expropiacións das leiras necesarias para facer a vía. Logo, esta obra, estamos falando de máis de 6 millóns de euros no seu conxunto, beiras rúas, que mellorarían a seguridade viaria. Hai que recordar que esta obra leva 2 anos de retraso porque no seu día o alcalde se comprometera a poñer os terreos a disposición da Xunta e ao final non puso ni un só metro de terreo e a Xunta tuvo que expropiar nalgún caso terreos para poder construir as beiras rúas. O líder do PP de Pollo pide ao Concello que actúe e se deixe de desculpas. Que están estudiando, vamos a ver, a nós non nos gustan as desculpas. Por qué? Primeiro, se quere facer esta obra, o primeiro que teñen que facer é un proxecto, non está feito, teñen que destinar unha partida presupuestaria para poder pagar ese proxecto, tampouco está feito, logo realmente o que non poden é enganar os veciños. Logo, nós o que queremos é que de forma paralela, de forma conxunta, que a Xunta está executando o seu vial, a nós nos gustaría que o Concello executara a parte que lle corresponde, que entendemos que non é unha obra a costo. Os populares ven necesaria que a obra estea rematada no verán para cubrir toda a demanda de vehículos que transcorren por esta estrada.